O presidente do goberno galego, Alberto Núñez Feijó, destacou o xeo sector da enxeñería, consultaría e servicios tecnolóxicos como unha parte activa do novo modelo económico que Galicia está a construir, baseado na competitividade e o coñecemento. Feijó, que presidiu esta mañá o almorzo coloquio coa Asociación Galega de Empresas de Enxeñería, Consultoría e Servidos Tecnolóxicos, salientou o papel fundamental deste sector cando se fala de diversificación dos sectores tractores galegos e da industria auxiliar. O titular da xunta aseverou que, en definitiva, se trata dun sector con empresas con talento e potencial, claramente exportable, co que a xunta leva traballando dende hai tempo. E o fio desto lembrou o acordo de colaboración asinado durante a súa última viaxe institucional a México coa secretaria de Desenvolvemento Agrario, Territorial e Urbano do país. Por lo tanto, estamos dentro de, de un sector de empresas que, sin dúbida, están definindo un novo modelo de economía galega e que están definindo pois unha economía con unha alta capacitación, con unha capacidade de exportación, con unha capacidade de internacionalización e de mellorar a propia productividade das industrias e das fábricas de Galicia. Neste mesmo campo, en o marco da Estrategia de Internacionalización da Empresa Galega 2020, o responsable autonómico recordou que se está a avaliar tamén posibles iniciativas nos Estados Unidos e en Cuba.